Pois bueno, que cando viñan as profesoras a darnos escuela aos nenos antiguamente, pois había a escuela cerquiña da miña casa. E as profesoras tiñamos que ir buscar na llegua a donde viña a línea. E despois viñan hasta a casa e dormían na nosa casa. Tiñamos que lle deixar a mellor habitación. E nos éramos moitos e algunhas veces tiñamos que dormir a dor e a tres nunha cama para deixar a mellor habitación a profesora. E despois viñan os nenos de dúas parroquias á escuela ali. E traían unha mochila, a comidinha para comer por a mediodía. E traían un chichinho, dices, dos cerdos e asábanos na nosa lareira. E despois brincaban no curral. E tiraban cos carros que había antes, botaban as vacas fora da cuadra, andaban facendo escondite, os nenos, e ali pasaban o recreo, os nenos. Despois, pola tarde, volvían á escuela e ali marchábanse para a súa casa. E a maestra quedábase na nosa casa. Cando iba de vacacións, pois tiñamos que volver a levar na llegua hasta onde estaba a línea, unha hora de camiño, de noite. E cando viña, volver a buscar. E era a profesión que había naqueles tempos. Prácticamente só aprendíamos as cuatro reglas, outra cousa xa non se aprendía ali.